Galaad, nos días heroicos o rayar Dunadal, no castelo que se alza nun rochedo da serra, onde esquece os traballos e os estrondos da guerra. Rei Arthur, autor de fazañas, xunta os seus cabaleiros en virtude os mellores, en a loita os primeiros, amparo dos humildes, espellos de lealdade, consona de valentes en toda a cristiandade. Arredor dunha mesa deulles asento. Só resta valeiro un sitial enloitado no que reza este nome, Galaad o esperado, por fío da medianoite, cando o galo cantaba, rei Arthur os seus homes de tal xeito falaba. El señor descendeu do seu trono para encher de claridade as tebras do meu sono. Fíxome mandado de que os limpos de mal terán de ir valentes conquistar o santo graal, o cáliz do misterio, a copa milagreira, onde na tráxica noite da cea derradeira el señor a súa sede apagou. Tales verbas oídas, erguéronse os guerreiros e movidos ao ceo, espiron os aceiros. Na cruz das espadas, xuraron ir á empresa. Todo foi pasando arredor da mesa. Todos eran cheos de fe divina e fonda. No punto en que facían o sacro xuramento, unha luz de milagre tremelou no aposento. Abatéronse as portas. Apareceu onda o acento valeiro, Galaad o esperado. Sen espada na vaíña, nin espora nin escudo, a graza dun neno o porte varudo, como espigas do trigo, os cabelos dourados. A cruz sacra, vermella, como aberta ferida, na brancura do traxe sobre o peito. Rei Arthur érguese e ofrécelle a súa espada. Galaad respondeulle: non podo a vosa espada tomar, que a espada que eu cinguirei do ceo ten de baixar. Pega logo o meu escudo. Non podo o voso escudo abrazar, que o escudo que eu levarei, a espada o ten que gañar. Eu cruzo vos, cabaleiro, Galaad. Calzarvos ei miña espora, para mellor vos honrar. Eu vos prego non me queirades cruzar, que a espora que eu calzarei, ela me ten que calzar. Axuntáronse os nobres a primeira luzada. A raíña Xenebra renderon reverencia, con vaguas nos ollos, de dor desagredar, cinguiron as espadas e foron cabalgar. Un tras outro se afastan, sen ollar o veciño, cada un a súa coita, cada un o seu camiño. Galaad derradeiro colle estreita berea que se interna no monte inquietante e secreta. Sen espora nin lanza, sen escudo nin espada, alma herida nun soño e no ceo a mirada. Sen cuidar de malfado, dragón nin encantamento, escollido e chamado, vai riante lanzal que garda o corazón puro e limpo de mal, na escura corredoira cinguida de silveiras escoitou voces hirtas, medoñas e tristeiras. Asubíos e upeos, e renxidos de dentes, e pasadas de lobos, e fungar de serpentes. Galaad non teme de agoiros nin feitizos. Dalí a tres xornadas de longo caminar, san e salvo atopouse na ribeira do mar. Ocorreu que, o tempo que Galaad
Chegaba, unha barca senlleira no areal atracaba. Cáliz de ouro sobre a brancura da vela, a cruz vermella en a proa unha estrela. O romper do novo día, a barca milagreira atracou entre as laxes dunha nova ribeira. Galaad colleu terra, levado do destino, o corazón escravo dun mandato divino. Cerraba o camiño, a terra derribada, como forte parede por xigantes labrada, o longo da ribeira impoñente penedo, sin subida nin asalto, nin buraco secreto. Dunha raiola de sol dependurada, viu descender dos altos ceos brillante a longa espada, que abrindo no rochedo unha fonda ferida, ficou nel enclavada de capuño afundida. De ánimo esforzado, botoulle man a espada, tralo escuro neboeiro, a tal intre desaparecendo, abriuse a parede de pedra na forma dunha porta, deixando aberto e franco un camiño florido que percorría unha terra verdecente e mimosa, na que os piñeiros erguían a súa voz majestosa. Galaad triunfante e cheo de ledicia, entrou camiño adiante en terras de Galicia, namorado dun soño, na doce vaquidade das néboas luminosas da divina saudade, o mediar dunha noite atopouse no fondo dunha chousa sen vereas e sentiu grande estrondo de arrepiantes brados como a de cans famentos que abatían as árbores e tornaban os ventos. A gorxa abafarante como a boca dun forno, de lobicán as poutas, os ollos de serpente, envolta en labaradas de espeso fume ardente, o aguillón pezoñento de lanza feridora. Tremeu o cabaleiro, sentiu un gran pavor, mas, latexante de esperanza, indo a ela dereito, a espada escintilante chantou lleno peito. Medorento, abouxante, un brado de agonía resoou alongado no monte e a besta caeu morta. Detrás dela brillaba o escudo lendario que o herói cobizaba, forxado en ouro virxe nun visto de muller. Triunfador, sempre adiante, traspasou o lindeiro dun xardín encantado onde todo en silencio dormía repousado. O seu paso as roseiras cubríanse de rosas, rexoubaban as árbores cantareas mimosas e enchían de ledicia os floridos sendeiros bolboretas douradas, pintas hídricos trobeiros. A foresta mediada apareceulle diante unha dona encantada. Fronte branca e lucente de claror de luar, ollos meigos e verdes como as augas do mar. Porta un esgrevio tesouro, no aire suspendida unha espora de ouro. A fermosa doncela, de xeito que namora, chegando a Galaad, calzoulle a espora e alzándose risoña, tendeu o cabaleiro seus brazos
que embellara a flor de laranjeira. Mas, fiel o xuramento, o seu soño leal, Galaad arredouse puro e limpo de mar. O día do Venre Santo, nunha recendente mañá, o escudo da cruz vermella, cinguido polo brazal, espora de ouro calzada, luminosa espada na man, o corazón esforzado, aceso e limpo de mal. Costa arriba sube o nobre cabaleiro, a montaña milagreira, do cebreiro Monsalvat. Como un corazón aberto, verde de dozura e paz, durme na ermida acochada na soidade do cume. Alí, senlleiro, en silencio, diante do baleiro altar, de xeonllos rende a espada Galaad, o salmo do seu degaro a pregar, transposto de amor divino. Alza a fronte Galaad, seus ollos ven o milagre, estala un clamor de sinos, florece en rosas o chan, e a pomba da renacencia o misterio a renovar, descende do ceo portando a verde pola da paz. A paz tornara o mundo. Ata o ceo tranquilo subía o fume albeiro do fogar campesino. As voces dos profetas tiveran cumprimento. Un plácido consolo, un suave ardimento renacera nas almas. Os casais foran liberados dos espantos das loitas. A espada escintilante, en victoria sen conto levada mundo adiante polo brazo punxente que aportara na guerra, fora posta en descanso e chantada na terra, en sinal de paz, na bella e sacra catedral. Galaad o esperado, escribe un mensaxeiro, os ollos para sempre afundidos nas visións celestiais de que foran feridos. Envolta a Camelot, partida do cebreiro, en camiñadas longas por desertas comarcas, atravesando as augas en misteriosas barcas. Galaad o escollido, o glorioso cruzado, que nos días heroicos, o raiar dun Nadal, puro limpo saíra, conquistalo, santo, graal.